Esto é Aprendo con Ollo Boi, unha proposta didáctica para aprender algo sobre facer películas a través do audiovisual galego. Se tes unha historia que contar e unha cámara no peto, ou se pensas adicarte ao audiovisual como saída profesional, que é algo moi fermoso, en Aprendo con Ollo Boi podes aprender cousas útiles. Gústache a fotografía? No vídeo composición podes aprender algo máis sobre encadre, leis compositivas como a da mirada, dos horizontes, dos terzos, sobre profundidade de campo e enfoque selectivo, iluminación. O que queres ser realizador ou realizadora? Daquela vaiche interesar o vídeo de planos, onde falamos dos tamaños de plano, os movimentos de cámara ou as angulacións. Tal vez o que desexes é contar historias. Daquela, proba con guión, onde falaremos dos elementos clave para que unha historia sexa interesante. Se o teu a interpretar, temos un vídeo para ti. Imosche falar de como afrontar un casting, de como respirar coa escena, a importancia de que os diálogos se entendan ben, esteas donde esteas. En olloboi.com tedes todo o proxecto. Ali podedes acceder aos vídeos, ás prácticas, ás actividades interactivas. Aí tedes todo en olloboi.com, pero non chega, amigos, non chega. Está moi ben, Moreira, está moi ben esta iniciativa vosa, a verdade é que vos loa moito, louvavos, pero fai falta algo máis. Eu experiencia teño a que teño, nin moita nin pouca, a que é. Entón, eu empecé neste mundo do audiovisual como lingüista en Mareas Vivas, botaba unha man aos actores e as actrices, non? Co tema do idioma, había seseo, había geada, e grazas a eso aprendí moitísimo do mundo actoral, do que estou moi agradecido porque foi a miña, digamos, a miña escola, a miña formación. Gustaríame que daquela houvese unha iniciativa como a de Ollo Boi para poder aprender aínda máis. Pero, bueno, como a formación debe ser algo constante, tanto nos actores como nos técnicos, pois é moi bo que haxa Ollo Boi. Eso sí, se botan unha man os profesionais, moito mellor. Vólveme a decir os temas, que che digo eu quen podes traer de profesionais. Pois temos composición. E a composición podes traer a Bertí e a Lucía Pan. Temos tamén arte estética. Arte estética, bueno, pois podemos chamar a Ángela Amaro e a Fanny Bello. Interpretación, xa que non me chamaches a min, non xo teño a mal. Está un chaval que está empezando, que se chama Miguel de Lira. Benlle pode botar unha man Sandra Montes. Montaxe. Montaxe, meu pai montaba moi ben os andamios, pero penso que non vale. Para montaxe, podedes chamar a Sandra Sánchez e a Jorge Coira. E de audiovisual galego? De audiovisual galego, home, pois que mellor que chamar ao director da Academia de Audiovisual Galego, Carlos Ares Parrocho. Bueno, que lle boto unha man Beli Martínez, que é profesora, que ele igual non se dá. BSO. BSO, David Machado e Quique Otero. Sonorización e música. Guión. Podes chamar a Araceli Gonda e os topilotes. Ou che veñen todos ou Pato e Andy veñen seguro. Que máis? Planos. Planos, Giselle Llanio e Luís Avilés. E para resumir todo ese proxecto de facemos unha película? Pois mira, para que che fagan unha película podes chamar ao propio Zarauza, Alfonso Zarauza e a Jaione Camborda. Estou moi orgulloso de pertencer ao audiovisual galego. E se queredes vos pertencer, o Ollo Boi abre-vos as portas.